Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos ao programa número 54 desta terceira tempada de O Radar. Hoxe estou contento por varias cousas, por os convidados que non estades vendo en pantalla todavía, que os ides ver agora, que xa sabes quen son, está no título, o sea, non vou facer misterioso. Están 99 hoxe con nós. E estou contento porque Estou de estrea con esta camiseta que dame un pouco a luz, non se ve moi ben, pero bueno, unha camiseta de Pokémon. Isto non ten nada que ver ca conversa, pero quería contalo porque os que me coñecen e se me ven en festivales saben que eu vou con este gorro sempre. E agora acabo de comprar o complemento perfecto, que esta camiseta toda de Pokémon por diante e por detrás, que é unha auténtica pasada. O sea, tiña que estrenar aquí no programa, é o que tocaba, e agora sí que sí, xente, vamos ir, xa, non vou calar a boca eu, vamos ir con os nosos convidados. Non están todos, pero si son todos os que están. Bueno, como sexa a frase, da igual que me lío. Teñen publicado xa un disco que é unha auténtica pasada e acaban de estrenar. Bueno, todavía non, pero sí, porque isto está grabado antes, pero emítese despois. Entón, acaban de estrenar nova canción. Os ides ver xa en pantalla. Vamos a poñer por aquí. 99, como estamos, rapaces? Moi boas. Hola, boas. Moi ben. Vaya carta de presentación. Acerto 100% da camiseta, É Vas que- falar aquí cun fan aférrimo de Pokémon tamén. A ver, é que, joder, mira, vou a falar do meu libro e agora falamos do oso. É que, claro, eu vou aos festivais con ese gorro. E o gorro chama moitísima atención. É un gorro da hostia. Eu dicía, joder, vale, si, poño camisetas de Capital Moscov, como poño camisetas de Boyanca, Sí, está guai, no? Son camisetas como lonas, tal, do Depor, non sei que, bien. Pero de vez en cando, unha camiseta que vai acorde ao gorro, tiña que poñela. Encontrei esta en internet, é unha auténtica maravilla. O sea, 5 euros que me costou e Hostia. acerto. Hai que traballar a estética dos festivales, é así. É que, Hai que chupar fotos, hai que... claro, é que eu vou pola música, pero tamén vou polo postureo, entón eu teño que... Claro. Hai que estar ben. Claro. Mira, iba a preguntarvos, claro, Genial. como estades, porque, como dicía, estamos grabando esta conversa é grabada, estamos grabando antes de que salga a canción, de que salga este novo single, Piedras con Chris Indian, que me parece unha colabo. Ahora falei porque eu xa escoitei, claro, xa escoitei. Xa puxetes para terla un pouco en contexto, me En parece Spotify ya la escuchaste, claro. Claro, en Spotify xa escoitei. Sabes que pasa? Mira, eu cando gravo estas conversas ten que ver con sacar singles ou cousas, sempre digo, joder, Daniel, intenta falar pois de o día este como que xa pasou e tal, Claro. e nunca son capaz. Entón, pa que? É imposible. Pa que? O sea, eu non son como eses programas de televisión que gravan esos concursos, por exemplo, e din, hoxe martes non sei que, e gravaron fai 4 meses. Eu non son capaz. O sea, Sí, cálculos para qué. A entón, verdad por diante. claro, é que pa que? Así que, mira, en vez de falar da canción, porque a xente xa escoitou, hai moita xente que xa sabe, ahora vamos a entrar en materia, pero como estades vos? Como vos encontráis ahora iniciando esta nova etapa? Cagaos. Sí, a ver, moi ilusionados. Sí, todos. o sea, temos moitas ganas, levamos dende setembro sen sacar nada de música, entón levamos moitos meses traballando no que todo EP, todo o traballo que ven agora nestes próximos meses, organizando todo un pouquiño e tal, entón con moitas ganas de que arranque, de ver como o recibe o público tamén e tal, pero sí, tamén un pouco así Sí, un cagaos. cambio, é un cambio. porque hai, bueno, xa falaremos, Hai dinámica. pero hai un cambio aí, entón, bueno, pois, co respeto que se lle debe a este tipo de cousas tamén, claro. Mira, vos sodes, bueno, vos xa sabedes que o temos falado, sodes unha banda que eu creo que solo vos vin no Festival da Luz en condicións de actuación vosa. Sois unha banda que estou gafado con vos porque a todos os concertos que ides facendo non podo asistir. Estivechedes fai uns días aquí na Coruña con Eris, eu tiña xa todo pechado para ir ao Surfín de Lérez. Estivechedes na Disfrutona, que é a miña segunda casa, onde prácticamente vou todos os fines de semana mínimo unha noite. Ese día tiño o concerto de Raiden en Santiago. Vimos eso no Festival da Luz, vimos
No da cantando Capitol incluso, que faláramos tamén de... No da Capitol, no da Sonar. no da perdón, Sonar que tampouco que tamén puidera tiñas curro e tal, sí, non sí, puidera sí. ir. Vimos esa colabo con cita doble, pero claro, non É verdade tamén. pero non Sí, non sí. non é actuación vosa e joder, como me jode non termos visto máis, teño que dicir, Verá máis. A Xa ver, temos sí, cousiñas vale, pechadas sí. por aí que seguro que cuadramos algunha. Seguro. Quería preguntaros por estas situacións, porque, bueno, para xente que non o sepa, nós xa tivemos unha primeira conversa, co cal, aquí preguntas sobre o orixe do grupo e demais, pois non vai haber, algunha cousiña igual sale, pero non vai haber, porque non vamos a repetir o que fixemos da outra vez, pero, dende esa vez, pasou ese concerto da Sonar, pasou o Festival da Luz, porque a primeira conversa mirei, e foi en abril do ano pasado, que, hostia, xa pasou tempo, Un aniño. como viviches este ano? Porque, joder, como estaba comentando agora, houve unhas cuantas actuacións, houve aí o Festival da Luz que, oye, é un festivalazo, creo que foi unha actuación no que creo que alguén non morreu, pero pasou no mal pola calor, me parece a min. Sí. Sí. Alguén do Alguén que está aquí, verdad? A ver, nesa Festival da Luz, que era despois de comer, eu non suelo comer moito antes de cantar, porque son moi de que se me repite a comida e tal, entón decidín non comer. Pegou un baixonazo de azúcar que, vamos. Ademais, facía calor, movímonos moito, sí. O escenario estaba ao sol ali, a intemperie, entón, claro, foi... Pero bueno, destas cousas tamén se aprende, non? Claro, non importa o que o artista sinta, senón o que transmita. Xa está, despois xa vomitará por aí ou desmayarase, pero mentre acabamos o concerto, aí está, Tal cual. Eu pensei que non acababa, tamén te digo, pero acabamos. Oye, sí. pero... E nada, o ano... Di, perdón. Sobre ese concerto era fora colles, o feito de, vale, tes esa situación de que ti te estás encontrando mal, de que é complicado, pero ser capaz de sacarlo adiante, que o resto tamén estivesedes aí, joder, pois facendo o voso traballo ben, facendo todo guai, porque, joder, a verdad que as condicións non eran as mellores porque o escenario non estaba tapado, daba directamente a luz, era unha hora un pouco complicada e ser capaces de sacalo adiante, no teu caso máis, non, pero todos, que é difícil estar ali enriba, é unha aprendizaxe moi boa. Todas as veces que nos subimos un escenario acabamos aprendendo cousas, Sí. así que, o sea, estamos realmente agradecidos de poder ir tocando. E despois, ao largo deste ano, tamén tuvemos aí unha cousa super guai que foi o de Calavento, que foi despois. Sí, bueno, moitas, o sea, dende a Sí, conversa non ese de abril, Que abrimos o Concia Calavento, en Capitol, que eso pero foi a hostia tamén. antes en maio foi o da Sonar que falábamos que enchemos, que fixemos Sí, sold out, o da que... Sonar foi, que tamén foi foi unha pasada. xogar en casa. Sí, claro, era como concerto de presentación do disco ali en casa, aquí en Compostela e tal, pero... Non, sí, sempre que subes un escenario, eu penso que é o mesmo. É o feito tamén de ser cinco, de que ao final uns tiramos dos outros tamén. Eu podo estar un pouquiño máis baixo, pero ven Óscar e pégame un puñetazo así na espalda que doen, sabes? Pero sinto como un pouco contaxámonos os uns aos outros e o guai tamén de subirte en río un escenario co grupo, cos teus colegas e tal, porque tiramos eso, aprendemos uns dos outros e tiramos tamén uns dos outros en algúns momentos, entón. Guai. Un ano, bueno, movidito, a verdad. Como moitas cousas, Sí, xa che digo, dende a partir de que rematou o verán e tal, xusto do Festival da Luz máis ou menos, empezamos xa a traballar no novo, entón a nivel de directos e tal paramos un pouquiño máis, pero ben, a verdad que se facemos así un recap do que foron os últimos 12 meses, eu estou super contento e con moitas ganas de ver como será esta conversa dentro de 12 meses outra vez, entón... Sí. É que, joder, mola, porque non me lembraba eu efectivamente dese teloneo a Calavento que joder, un concerto na Capitol teloneando a un auténtico grupazo, o cal ese día tamén quería ir, tampouco puiden ir, non me lembro que tiña,
porque que a Calaventos quero ver, porque me flipa moitísimo a súa música, nunca non os puiden ver en directo, e estabades vos teloneando, como foi? De que claro, de repente, porque a figura do telonero estáse perdendo moitísimo no mundo da música, por desgracia, que para mí me parece unha oportunidade maravillosa para bandas como a vos, incluso para os propios grupos que van a tocar, é unha forma de que a xente xa poida estar un pouquiño máis activa, porque ao final, pois, en que non vos coñezan, non deixa de ser música en directo antes da súa actuación, e sempre axuda, estáse perdendo, pero como foi para Claro. vos que de repente un grupo como Calavento que vale, non estará presente en miles de festivales, non estará sonando nas radiofórmulas, pero non deixa de ser un grupo cun recorrido xa curioso, que xa teñe un Ganaron, sonido... de feito, o mellor álbum do ano este ano, non? Sí, En Mundo sonoro. Mundo Sonoro e tal, o sí. sea... Sí, sí. No, aparte, o sea, tratarnos super guais, foron super majos con nós, e abrir o concerto, pois, super guai. Unha pasada, a ver, xa o feito de tocar na Capitol, que é moi guai, e o ambiente en xeral, tamén tivemos aí parte do noso juliganismo que ven sempre tal, que se asuntou así todo nunha esquina e tamén, sabes, como que axuda un pouquiño a levantar os demais e tal. Entón, nada, foi unha experiencia que foi unha pasada. E despois disfrutamos vendo o seu concierto, así que foi mogollón. nada, redondo. Claro, redondo. nos vimos a Calavento gratis. Sí, sí. Así que doble éxito. Nada, moi guai. E despois, claro, con todo o éxito que lleveu a eles co tema do disco e tal, haber formado parte tamén da xira do que seguramente sexa para eles o seu disco máis importante e tal, pois, joe, é un recordo que queda para nós para sempre, seguro, vamos. Sí. Moi guai. Como foi esa chamada, ese momento no que vos comentan aí a posibilidade de telonear, porque, claro, ao final... Ui, Non te lo vas a creer. sorpréndeme. É que non chamaron eles. Petamos nós na porta. Claro. O rollo, Oh, o espérate. rollo, sí. O rollo foi que claro, nos enterámonos de que viñan para aquí e dixemos, bueno, pois igual lles interesa que un grupo local pois Ya abro concerto. ya o concerto por levar un pouquiño máis de xente e tal. Imagino que haberá grupos que a veces non o necesitan porque xa Sí, levan, xa levan a moitísima peña. claro e tal. Pero bueno, dixemos, por probar non pasa nada. Sí, o non se o temos. O sea, Sí, para sí, todo tal este cual. tipo de cousas o non se o tes. Así que Mandamos un correiño, escoitárono, dixéronnos que guai. Claro, mandámolo con moita antelación, o sea, igual mandámolo despois do da Sonar, máis ou menos, o sea... 2 meses, algo así. No, 3 meses fácil antes de que tal. E nada, dixéronnos, bueno, estamos todavía pechando, máis adiante poñémonos en contacto se nos interesa. E aí sí que foi a chamada despois. Claro, nos dixemos, vale, estos non nos chaman nin de coña. E de repente a finais de agosto, primeiros de setembro, chegounos un correo de Nore, que é o seu manager, e nada, jolín, foi como, wow, a tope, que ilusión. Sí. Sí. Oye, tal pero cual. está guai o Vamos, de... é que dixeron que lles molaba a nosa música, que eso foi como Bueno, máis... eso xa... Tal, dixeron, molanos moito, tal, vinde, a tope. Home, Foi a como, ver, joder. seguramente, isto é a realidade, non? Se non lles gustase o que facedes Claro. ou non visen un potencial, non visen algo bo, seguramente non lles interesaría levarvos, ou non levarían a nadie ou buscarían outra xente en caso de querer alguén, non? Está claro, Sí, non? ou aínda que non lles molase pois algo que non conecte co seu, aínda que lles molase a música, pero que se non conecta, pero sí, moi ben. Sí, a verdad. Moi guai. O sea, pero mólame o feito de que fora, claro, porque eu, que sei, eu imaginaba de, pois, o seu manager ou alguén do seu equipo que buscase, pois, bandas de Santiago, que vos encontrase a vos, que xustamente, por exemplo, non vise ese concerto da zona, dixese, hostia, esta xente move peña, pois igual, oye, pode ser, ou polo que fora, non? E sodes vos os que tirades a caña, porque o que Sí. dicía Unai, o non estaba aí, e tampouco non vos ibades a hundir porque dixesen que non. No, claro, eso, non xa o temos. Nesta industria hai moitos nons, así que... Hai que estar acostumado a que che digan que non. E non sei, pensábamos que era unha oportunidade boa, que é un grupo moi afín ao final ao noso estilo e tal, e
pois probar, e animamos a calquera que lle está interese empezando tal, a Que lle que mole un grupo en concreto que digan, tío, vamos a mandarlle un mensaje, moitas veces cadra, é dicir, claro, hai veces que non, pero hai veces que sí, por que non probar, sabes? sí. Nos todo o que sexa tocar ou así, creo que disfrutamos dende que nos din que sí. Entón quedamos, porque senón sempre poñemos excusas para non quedar, empezamos a preparar o directo e unha vez que o temos zapatilla. E xa, Sí, sí, non temos medo de dicir, ai, que perece que en Ourense. No, dalle. tal cual, sí, Claro. onde sexa. É o que falaremos ahora un pouco da nova canción, un pouco do sonido, como ides enfocar esta nova etapa, este segundo traballo. É un pouco o feito de, claro, se non probades non a escribirlle a xente, ou escribirlle a unha discográfica, escribirlle a unha emisora de radio, escribirlle a un festival, por exemplo, para tentar tocar aí, se non se proba, claro, porque ao final vos sois moi conscientes, vos estivechedes asesorados, bueno, coa Fundación Paideia, estivechedes aí tamén con concursos, con xente da industria, que imagino que cousas como esta xa vos las dirían ou parecidas, non? A vosa casa, neste momento agora da industria, que vaya alguén a buscarvos para cousas, é moi difícil que poida pasar simplemente por estar aí, non? Que hai que petar portas e hai que probar, xa sexa telonear, xa sexa sacar música ou enviar propostas a festivales, non? Sí, ademais, non somos un grupo totalmente independiente, non temos absolutamente nada, todo é xestionado por nós, así que é máis importante aínda o tema de mandar correos, o sea, pasamos máis tempo facendo eso que tocando. Sí, Moito ver, máis. é parte da música, non? Da industria A día de musical, hoxe sí, claro. Se non tes a alguén dentro do equipo que tira polo grupo, que faga ese traballo, que non vou decir barro para non ser barro, pero hai xente que vive deso e lle encanta e tal, entón, pois claro, hai que facelo, ten que facelo un se queres ou tes intención de profesionalizar o proxecto, Exacto. non? Porque xa che digo, nos levamos tocando xa bastante tempo, non foi ata igual fai Fai un un ano aniño, ou algo así que ano e empezamos pico a decir, a partir de aquí temos que empezar a mandar correos, a facer as cousas ben, sacar os lanzamentos con cabeza, non tiralos ao Spotify como facíamos. Eso é importantísimo. O sea, sodes máis conscientes agora, non? Porque xa naquela conversa xa falamos un pouco desto, que me lembro que xa falamos un pouco desta parte de traballar, de que había que dedicarse a máis cousas que a música, pero imagino que este ano tamén vos serviu para dicir, ostras, pois es que non é que haxa que tal, senón o que dicides agora, non? Que é moi importante e por desgracia, rouba máis tempo do que vos rouba o feito de compoñer, o feito de gravar, que xa leva tempo, non? Pero todo isto é algo eu creo que a definición de barro é moi acertada, porque vale, hai xente que vive deso, que traballa deso, Claro. pero para o 90% de grupos do mundo, xa non só de Galicia nin de España, para o 90% de grupos do mundo, é barro porque, joder, sobre todo no voso caso, non? Rapaces xóvenes, cos vosos estudios, con traballos, que ao final a música non é o que vos está dando de comer, nin o que vos está facendo ser ricos, ou sí, que igual agora xa está descobrando aí unha millonada e non o sabemos. No, A ver ese cando falemos dentro de 12 meses, sí, Claro, pero de claro. momento non. Entón, claro, é barro, porque ao final, joder, vos queredes tocar, vos queredes ensayar, para gravar discos hai que estar tempo compoñendo, hai que estar tempo tocando no local, hai que estar tempo no estudio. Se estades enviando correos ou buscando onde enviar cousas ou facendo isto, claro, non estades facendo outro. E tamén tens que salir de festa, tens que facer vida e Vivir, traballar, facer o xuntar cartos para pagar as cousas. Claro, facer o Todo puzzle é eso. complicado, facer o puzzle de todo eso, como sois capaces de ter un equilibrio? eu creo que entender o rollo de... Isto é unha cousa, é un efecto dominó, é dicir, todo se retroalimenta, entón, si non tes boa música, non te chaman de festivales, pero si non tes boa comunicación, tampouco te chaman de festivales, si non tes boas fotos, boa imaxe, entón, tes que traballar en todo eso, non sei se se cortou, No, Daniel. sí, está ben, está ben. Vale. Nada, é dicir, son como que é todo un efecto que se non o faz guai todo, ou se falta algunha destas cousas, pois non vai a funcionar. Evidentemente o principal é a música, pero a labor de comunicación, a labor de mensaxes, de
Sí, como de lle chamaches correos, ti, de o barro, barro. de estar no barro, sí. É que o do barro me parece Nos maravilloso. intentamos coordinarnos un pouquiño, repartir un pouco de tarefas e tal, o que vaya podendo facer cada un nos momentos que ten, preparar un pouco as cousiñas. Tamén Sí. está a sorte de poder programar correos, que eso tamén... Sí, é certo que sempre alguén ten que comer máis merda, digamos. Mm. E igual redes sociais, por exemplo, eu son malísimo co tema de redes sociais e demais, sobre todo con os dous. Mm. Pero igual un proxecto ou pedir axudas para non sei que, presentarse a un concurso, non sei que, pois igual me encargo algo máis eu. Ao final a música é que o que falábamos antes. Se queres dedicarte máis ou menos a isto, de profesionalizar o proxecto, todo é un cúmulo, en plan, non podes ter só boa música, non podes ter só boa comunicación cos teus seguidores e non podes ter só 20.000 correos ao día. O sea, ten que ser un pouco de todo. Imag- Entón xogamos coa situación que temos cada un. Imagino de todas formas que o feito de, claro, vos sodes un grupo de amigos e eso ao final axuda a leválo de outra forma, non? A saber que todo isto apoiarvos de outra maneira que igual xente que igual se coñece dende fai pouco ou que non igual teñen a relación que tedes vos, no vosso caso é mellor, non? Para saber todos estes momentos, o bo e o malo, xestionarlo moito mellor, non? Obviamente. Sí, a ver, a confianza. Eu creo que é algo que tamén... tanto a confianza de saber que o que tes ao lado vai facer ben as cousas, como a confianza de que cando algo se fai como a un non lle gusta, pois decilo, como é. Sí, Porque ao que final, se... neses vacíos así nos que alguén queda disgusto e tal, é onde se empezan a xerar eses brotes así de malos rollos e tal. Nos non. Non A nos verdade pasa, por no. diante, eu penso que sempre, non? Sí. Desgraciadamente demasiado directa moitas veces. O bo e o malo, sí. Bueno, desgraciadamente ou non, porque ao final eu vou dicir a ti, non, o feito de se non se quedan as cousas malas aí, se non se din ou se non se falan, se xa é complicado labrarse unha carreira ou iniciar un proxecto ou intentar que a cousa funcione, se van quedando esas piedras, ahora hilando un pouco co título do single, non? Pero se van quedando esas piedras aí no camiño, vai chegar un momento no que ides a tropezar, ides a caer por un barranco e non vai haber forma de levantar eso. Tal Sí, cual. sí. A ver, dende logo os malos rollos é tirarnos pedras ao noso tellado, ao final non nos leva a ningún sitio eso, só jode o proxecto e non deixa avanzar, entón en eso seguro que non vamos ter problemas. No, De que, momento. aparte que somos realmente xa eu creo que se o rollo non fose de amigos, como somos, non sei si levaríamos xa tanto tempo, porque ao final é un rollo de que moitas veces quedamos xa en plan de, va, veña, quedamos para ainda que sexa tomar unha caña, tío, que fai moito que non nos vemos. Sí, é que como se temos que buscar agora mesmo excusas para vernos todos e intentar cuadrar todos, se non nos levásemos ben, veña merda. O sea, ou hai un bolo pasado mañá ou non vos vexo a cara porque tampouco quero. Entón creo que eso nos ha axudado moito xa dende o principio, que o temos moi claro, que nos levamos todos moi ben, eso, a verdade por diante E ya. A mesma É bo rollo. Intentar que o clima sea bo. Bueno, eso igual non. Igual é bo. Bo, bo. Bueno, eu creo que outro día, estando todos, igual habería que sacar, igual hai trapos sucios aí que se Sí, poden pode sacar, ser. igual. Se vai a ver, ó. Se preguntas a isso. Non está a batería, entón non... Ma, el único mal rollo es que nos metemos muchas collejas a veces, ¿no? Pois, Eu cuidado que máis, matades, o que cuidado está que diante sempre, imagínate, eu cargo con todas. que ao final a culpa de todo sempre vai a ser túa. Porque Sí, se un sí, bolo sale claro. mal é que cantaches mal, xa está, é o que hai. O resto, no, a culpa foi túa. El cantante carga con todas las culpas, pero también se lleva todos los éxitos, ¿eh? Que Eso tamén pouco é se verdade. fala de eso, ¿eh? Pouco se fala Ca- e fora coñes, ahora en serio que os cantantes de por sí son os que no, porque sempre se fala ou por exemplo aparte vos faces unha cousa moi guai que me parece maravillosa porque bueno, vos hai máis grupos que pasan por aquí e fan o mismo, non? Pero vos dades importancia entre todos. En conversas ides pasando todos os que están disponibles, non? Lóxicamente, que falábamos antes por tempo e tal, pero ides pasando todos, non vos ocultades entre vos,
en redes hai presencia de todos, xa sexa en esos TikToks que reacciona Ibai, ou en Por Dios. cousas que subindo, non? Que estáis todos, e iso é bo tamén, non? Que vos mismos sabedes que todos sois importantes e que ao final se falla un, o resto do grupo sí que se vai a resentir. De feito, o sea, eu, vamos, que son o que sube moitas veces as cousas ao TikTok e tal, intento xusto que, por exemplo, Carlos, que xa non lle molan moito as redes sociales, ou Nai, ou tal, pois intentar que salgan aí de vez en cando, sabes, rollo, Sí, darlles aí o seu arrastralos un sitio pouco. e lialos un pouco a veña, anímate, fai isto, tal. Porque Igual xa non só para nós, porque a min dame igual aparecer nun de cada 25 vídeos ou así, senón tamén, eu penso que para a xente, demais, ponernos cara a todos os integrantes está guai. Claro, exacto. Para que o público vos veis, para que o público sexa consciente, non, de que ne sodes, de como sodes, eso é unha moi boa estrategia, teño que, como se eu fose experto en comunicación de Nós internet, tampouco, así que... pero a mí personalmente mólame ese aspecto. Mira, vamos a falar do single. Vamos a poñernos co tema. Hai moitas máis cousas que os quero preguntar, non? Pero xa está previa e tal. Porque claro, eu sí que é certo que eu xa sabía, non? Que xa aparte creo que algunha historia publicarades, non? Que estabades con Chris, o sea, que non foi tampouco moita sorpresa, pois sí que era que eu personalmente me olvidara un poquinho dese aspecto. E cando vin que anunciabades nova canción, e vin que era con Chris Indian, claro, dixe, hostia, mola, porque aparte Chris é un tío o cal eu cada vez admiro máis, creo que é unha persona moi traballadora, que ten moitas ideas, e o dixen unha vez con unha entrevista con Hidden, na última vez que estivo aquí, creo que pouco a pouco vaise a colocar nun posto de produtor moi importante, porque me parece que traballa ben, que vai facendo cousiñas moi interesantes e creo que cada vez vai a ter máis nome, e cando vin esa colabo Ollo co seu proxecto individual tamén, Igual eh, estoy desvelando cosas, pero... no, porque de eso xa se falou aquí, de eso xa se falou aquí, Vale, que vale, tenemos vale. de cogido, sí, ese non, pois mira, xa está dito, o sea, esto non se vai a borrar, vale, o sea, Yo xa he está. escuchado algo por aí que suena bien. Hai cousillas. Como chegades? Porque antes de falar en sí da canción, como chegades a dicir, oye, Cris, vamos a traballar contigo, queremos que participes nesta canción activamente, pero como foi ese contacto? Porque, vale, vos xa os coñecíades tal, pero como foi eso de, vale, traballamos xuntos? De feito, tampouco coñecíamos casi de nada. Realmente coincidíramos con el nun coworking do tema da Fundación Que Paideia. viñera el por Hidden, xusto, por Sandra. Exacto. Coincidimos con él e tal, estivemos falando, quedara aí un pouco a cousa. Sí. Creo que nos seguiramos en Instagram e pouco máis. Despois, a raíz de coincidir algunha vez máis, Sí, para un novo proxecto de decir, vamos a intentar facer algo e a ver que sale de aí. E o rollo foi que Tamén levámonos el- demasiado mal. el mostrou tamén dende o principio interese por... Cris é algo que admiro moito del, que penso que hai moitos produtores que non son tan así, que é hiperaberto para todo. Entón, el está como moi interesado en seguir aprendendo, en tocar todos os paus que poida tocar, a raíz de aí, pois tamén el ir traballando en sí mesmo como productor e ir como conseguindo esa identidade tamén, non? Entón, el dende o principio creo que se mostrou super interesado polo proxecto, quedara pois a mítica que se di de Hai que igual gravar. facemos un día un tema, tal, non sei que. E nada, nós tiñamos esa idea de que, jolín, queríamos como empezar a traballar a preproducción, darlle un pouco unha volta ao son e tal, empezamos a falar con el, daba xusta a casualidade de que se mudaba para aquí, para Compos en setembro do 23. Sí, pero empezamos indo, non? Sí, claro, nós ao principio, o primeiro tema que gravamos, que empezamos a traballar e tal, foi en agosto, máis ou menos, que fun eu ali á súa casa, e fun aí cunha ideiña, empezamos a traballar, a min moloume a Dios,
despois empezaron o resto do grupo a coñecelo e tal, e que nos levamos moi ben, houve moi boa química, que iso é super importante. Desde el 99, es 99. E 99 tamén, que iso é 99. importante. Que, oye, es verdad, nunca era en esa posibilidad. Ya está, pues, ahí Sí, está sí. unión, ya está, que non había Claro, máis. claro. O sea, eu falo por mí, pero a día de hoxe é un dos meus mellores amigos tamén, É e moi, entón moi ao final sí. xa E o foi que un iba a ser rollo, un tema terminou sendo un epenteiro. Sí. Entón, porque implicouse moito. El implicouse moito no proxecto, botoulle moitas horas para que sonase guai, e eu sei perfectamente que lle ten moito cariño ao proxecto. E penso que nos sincronizamos todos moi ben. Sí. Ao final, o son, como funcionaban os proxectos e demais, entendía todo e íbamos as dúas partes como coa mesma mentalidade de o que sonase. En plan, imos ver como funciona, cambiar se hai que cambiar, tirar cousas, volver poñelas. Creo que ao ir os dous na mesma dirección, os dous, me refiro aos dous, as dúas partes, pois entendímonos moi ben. O sea, dende... sí, creo que é algo tamén moi importante que tanto nos tiramos un pouquiño del como el tira un pouco de nós, o sea que hai un balance aí de que el aporta moito ao traballo e nós tamén o levamos a puntos e a terreos onde el quizáis sale un pouco da súa zona de confort, sabes? Entón, que nos aportamos moito mutuamente e non sei. Moi guai en general. Moi guai. Sí, a xa verdad está. que estamos moi Pa contentos. cerrar, moi bien. Sí, moi contentos. E imagino, E ademais despois, que... bueno, Sí, dime. No, deixa, que cala un pouco. No, decía que non só estamos traballando con Cris, que despois hai un traballo de produción de Xurxo Piñeiro tamén De mezcla e máster. de mezcla e máster, que nos bota unha man tamén cos temas. Estamos traballando algúns temas tamén con Juan de Dios, a raíz do tema da Fundación Paideia, que é un crack tamén e aporta outra visión totalmente distinta. Sí, Entón, os tres creo que van aportando... sí, hai moita xente metida no proceso de sacar adiante a música. Sí, pero bueno, a base de producción foi toda con Cris. Efectivamente. Pero eso, que hai xente e jolín que todo o mundo aporta e nótase tamén. Nos están dando mucha experiencia esta gente. máis alá do feito, non, o que vos aporta isto de traballar, non, de que entre Cris, entre todas estas tres personas a voso proxecto, xente allea, non, xente que chega nova a vosa vida, xente que acá non tiñades relación, imagino que a vos como, xa non no traballo en sí, xa non o que imos escoitar, pero que dicides agora, non, como banda, como xente que estades dando os primeiros pasos na vosa carreira, vos axuda a ver as cousas dende outro punto de vista, non? Igual que o que falábamos antes dos directos, que axudan, cada directo axuda a mellorar, a ver cousas, neste sentido imagino que xa sexen con grabación, na produción, ahora incluso de compoñer ou facer os arranxos para o que finalmente se escoita, é un aprendizaxe que tivo que ser moi brutal. Sí, incluso con Xurxo xa habíamos traballado, xa a mezcla e mastering e a produción do disco anterior foi toda con Xurxo, así que xa é como o noso talismán. E aparte é unha persona que aporta unha visión super coherente sempre e que dá super boas ideas e que nos axuda en todo, a verdad. Moi agradecidos a Xurxo estamos, xa desde o primeiro traballo. Neste caso seguimos con el con mezclas e mastering en principio de todas as cancións, aínda que igual as mezclas hai algunha que nos fai o Juande, creo. Sí, hai algunhas cancións que están todavía sen mezclar e sen masterizar, entón Sí. Pois eso, estaremos pendentes de ver se Juan de ten tempo e tal, pero sí, o sea, respecto ao que decías, xa con Cris falábamos desa aprendizaxe, non? Con Juan de tamén tivemos moitas menos horas de traballo e tal, porque a ir ca Fundación Paideia está como super contado, pero xa no tempo ese tamén é outra experiencia totalmente nova, e houve tamén de ser un pouco grupo inexperto en moitos aspectos, que jolín, que ao final rodeaste de xente que ou ben manexase noutras esferas ou noutros rexistros Como a totalmente produción que nós distintos, non sabemos de produción. ou leva moitos anos, como é o caso de Juan de a un nivel máximo no que se pode estar, sabes? Entón,
ves cousas novas que te impactan mogollón. Nos veíamos a dinámica de traballo de Juan e decíamos, hostia, como traballa este tío, sabes? O sea, é unha máquina tal cual, é Unha como... pisonadora. Sí, vai a gas e claro, é unha pasada ter esa experiencia, é unha pasada poder aprender de xente como a eles que nos fan que a nosa música creza tamén, non só nós personalmente, Chris claro. tamén é unha Falo máquina de todos, traballando, falo de todos, claro. vamos, Que- a base toda a fixo el e ao final Eu non sei se será moi normal e tal, pero nos coa xente que hemos traballado últimamente, ou en xeral, temos a sorte de que son toda xente super moi aberta, en plan, no sentido musical, que non se ata con ninguna cousa, que son super borrolleiros, que nos pillan enseguida, en plan, do pau que levamos, do que coxeamos e demais, que temos a sorte de traballar con persoas que din, vale, isto, que guai, non sei que, me mola isto, ideas suman, en plan, non hai ningún momento no que nos digamos, pois estou un pouco máis cohibido con isto, ou a ver se este solo que preparei na casa é como, veña, ti dalle, se sai mal, non pasa nada. Bueno, Sí. todo isto moi rolleiro e Mira, a verdade moi contentos. vouche facer unha apreciación a eso que estás a dicir, porque creo que despois de ter escoitado este Piedras e de ter escoitado algo máis do que vai a salir, algo máis, que non vou a dicir moito máis, pero despois de escoitar Piedras, que xa está disponible xente en todas as plataformas digitales, entrade aí, como sempre, na caixa de descripción vai estar os enlaces para que vaiades a escoitalo, porque é o máis importante, o sea, escoitar a conversa, pero sobre todo escoitar a súa música, que é o que tedes que facer, pero se hai alguén aberto e se hai alguén que está con ganas de traballar e probar moitas cousas, vale, esa xente sí, que os que fixeron a Produ, tal e cual, todo o que queiras, non? Bueno, Chris que canta tamén aporta neste tema, pero sodes vos porque non deixa de ser... Vale, o primeiro disco xa era non era un disco de rock como tal, porque había eses elementos, esas gaitas, esas cousiñas nos directos que non son tan habituales, pero é que o que estáis a facer agora mismo é explorar algo que posiblemente dentro duns anos lle poñas a xente un primeiro disco, lle poñas isto e non se imaginaría que ese cambio iba a ser tan rápido ou desta forma, non? O sea, que vos tamén estades con moitas ganas de probar cousas e de mostrar que podes metervos en outros estilos de música. Sí, o sea, a conversa inicial de cara a como enfocar o EP este que íbamos traballando era un pouco saírnos do marco da música de banda, de permitirnos eso, non? Dese sonido de banda que é como moi tradicional e que, jolín, evidentemente con elementos distintivos, pero sigue máis ou menos uns patróns. E me doi lujo, non? Efectivamente, é dicir, vale, pois vamos a evidentemente, que non sexa como un cambio hiper radical que de repente pasamos dunha cousa a outra, pero sí, o sea, pero vamos a intentar ir incorporando cousas para que 99 non sexa simplemente un grupo de indie rock que usa gaita. Sabes? O sea, unha cousiña, salir Sí. e volver a entrar outra vez, porque creo que ahora o micro non o pillou ben, porque se estaba empezando a Vale. meter un sonido. Espera, a ver ahora. Sí, no, hola. Sale e volve a entrar, a ver. Veña. Sí, pero da igual lo que haga. Ahora sí. Ahora mellor, non? Sí. Elimina cosas de aí arriba. Vale. É que ten abertas 400 páxinas aí arriba e eu que penso que o ordenador está Jolín, petando. Son do TCM, tío. Bueno, sí, agora dándose importancia. Moto de segunda mano. Como No, facerse mentira, famoso? Bomba. Vale. Non sei se queres volver dende Non o principio. te preocupes porque ahora vamos a contar un secreto.
Porque ahora, Vale. vos estabas contando, ¿no? Dicías agora que non querías ser simplemente un grupo de indie rock. Ahora sí te vai notar este pequeniño corte, porque, bueno, hai uns problemas técnicos que está un pouco fallado hoxe o programiña, e hai que dicir a verdade, xente, porque resulta que os problemas veñen pola súa parte, nunca son por min. Os problemas técnicos sempre son pola outra Sempre, parte. claro. E é porque tiñen abertas só un montón de páxinas e se acaba de filtrar, non houbo, non o debe dicir, pero estaban buscando en Google como ser famosos en 5 días. Justamente. E bueno, Joder, tío. a ver, hai que dicir A a ver, verdade. humildade é o que hai, non o somos todavía. Hai que buscar ferramentas e recursos. No, pero ahora Tutoriales. volvendo en serio, volvendo a eso de non querer quedarvos simplemente como unha banda indie rock, eu xa vos lo dixen en privado, xa vos lo dixen varias veces, e o repito aquí públicamente, a mí me parece moi admirable, certo que é máis fácil no voso caso, non? Ou no caso de bandas que están empezando, por exemplo, o caso de Hidden, que tamén agora vai darlle un cambio de aire tamén ao seu sonido, está sacando temiñas que distan moito do último que publicou e moita xente máis, non? Pero o fácil un pouco é, vale, o primeiro máis ou menos funcionou, tivechedes sold outs, tivechedes ese teloneo, fuchedes a un festival, vos fuchedes gañando fans e tenedes esos hooligans que están con vos, e o fácil un pouco é, bueno, pois nos mantemos no mismo, vamos a seguir esta liña a ver que pasa, e vos decides, non, veña xa, seguinte traballo, vamos a demostrar que podemos facer outras cousas. É que nos aburrimos de todo. Si te soy sincero, primeiro, bueno, yo es que a mí no quiero que me relacione con el indie, eso, para empezar. Este moi anti-indie, Yo entón. detesto el indie, entonces, que Pero- despois os coito, sabes? Pero... No, a ver, nos é que, xa che digo, sí que é verdad que todos temos como gustos e referencias musicais moi distintas, pero máis alo diso, sí que é verdad que, jolín, non lle temos medo a esa faceta de explorar, de probar cousas. Claro, é que tampouco se non exploras nos primeiros, digamos, nos primeiros anos de grupo, non vas despois de 20 anos sacar este disco de diferencia, digamos, entre dúas cousas. Entón, Ou sí, tampouco igual non sabes, non? Pero sí, claro, o sea, agora estamos nunha posición na que é moito máis sinxela, como falábamos contigo nalgúna ocasión, a hora de permitirnos esa exploración. Ao final, todo o que facemos nós pensamos que é algo beneficioso para o proxecto, que é algo que permite ao proxecto adentrarse en esferas sonoras, por así decirlo, non? Diferentes, que aporta. E que é arte e que o arte sirve para expresarse. Efectivamente. Entón, xa está. E- Ao final, facemos o que queremos expresar. E que ademais agora mismo eu creo que gran parte do público xeral está máis aberto a sonidos novos do que igual, pois, a fai 10 anos. Non hai que irse moito máis para atrás, pero incluso nos vamos fai 10 anos, e moitos, eu sempre me incluo nese grupo de xente, que igual nos custaba máis escoitar cousas Saír. distintas, ou, por exemplo, pois, como a vos, non? Escoitar o voso sonido e dicir, buah, é que ahora van a facer algo novo, non, veña, vamos a darlle unha oportunidade, vamos a escoitar outra vez. E creo que a xente pode aceptar moito máis isto, non? De, Sí. joder, están probando cousiñas, porque, por exemplo, este tema Piedras, a mí hai un acerto que xa vos lo dixen, non? Me parece moi bo o feito de empezar con Chris, de que sexa, porque, de feito, as colabos normalmente, moitas colabos canta o grupo principal, canta o artista principal, a colabo é 10 segundiños cara ao final, hai como medio escondida, como quen di moitas veces, e non se lle dá importancia como, vale, si está o fit aí, pero neste caso dicides, non, veña, xente, para Sí. que baixades que vamos, que isto vai a ser novedoso e vos vai a sorprender, xa de primeiras. Que lo hizo bien el cabrón. Hizo Creo, un primer no, claro, verso que fue muy bueno, que creo que eso tamén prodúcese porque, claro, habitualmente o tema dos featurings e tal dase que o artista principal fai a canción e pasa yo a deixa como un oquiño para que outro artista aporte e tal. Claro, nos ao traballar dende o principio man con Chris foi como veña, pois probamos isto, tal,
e jolín, Improvisou funcionou, é que foi rollo, improvisou unha movida, quedou unha melodía. guapísima. Despois reconstruímos un poquinho Claro, a o que letra. pasa é que falaba demasiado de drogas e non quería, hubo que cambiar un pouco. Claro. Bueno, Pero nada, guai. a ver, bueno, que sei. A ver, temos que ser sinceros Somos tamén. transparentes. Sí. A ver, falarnos de drogas, Falaba- algún sí, pero Claro, nós en concreto, pois non tería sentido tampouco. Sí, no, Estamos tomando agüiña aquí, sabes? A ver, igual sí que sería máis igual xa meter letras de drogas na canción, falar moito a tope deso, igual sí que era xa un cambio máis radical, non? Que era cambio de sonido e por riba Claro, letras que non... totalmente, de concepto, de Sí, todo. despois xa metemos todo machismo e cosas Ah, así. venga, ahora. Por Dios. No, aí sí que sería xa aí sí que sería... No, venga, aí creo que estamos xa nun umbral un pouco onde das drogas igual hai máis partidarios que do machismo, creo. seguramente das drogas hai máis partidarios dos que moitos Sí, sí, recoñecerían ser. Pero bueno, ese é un melón que... Nada, abriremos- estamos entrando en barro outra vez, barro. ¿no? Esto sí que é barro de Eso é verdad. barro Esto sí que é tal barro de verdad. Sí, sí. O que sí, que tamén penso que é guai recalcar é o tema do concepto, porque isto é o primeiro single de varios, que non sei se querías preguntar ahora máis adelante desto, pero, Sí, pero igual ya sí. me estoy adelantando. No, a ver, vos sois que mandáis aquí, o sea, queres falar de eso? Bueno, no, Falase, mandar non, home. Xa está, mira, eu me marcho xa, quedades vos aquí e xa organizades vos. No, pero sí. Bueno, chicos, básicamente o que tedes que facer é escoitar toda o coso de 99 e ya está, e me lo evito, pero mentres tanto, falar un pouco do tema do que une todos os temas, porque como ensinamos un tema que é totalmente diferente e tal, pero o que une a todo isto é... Entras tú ya? Vale, explico eu a mente creativa. Dilo tú. Vale, o sea, nos estamos empezando, bueno, agora Piedras é xusto o primeiro single dun EP que se chama Motivos para, vale? Entón, Motivos para é como o comezo, o título dun EP que está composto por unha serie de cancións que forman unha frase. Entre ellas va a aparecer Piedras. Vale. Irán soltando a medida que vayamos sacando singles, irá conformándose a frase. Exacto. E ao final pois terá todo como un sentido que ademais ten moito sentido co que vai reflexar a portada e a transformación que lle queremos dar tamén ao directo. Entón todo vai ir como conectándose pouco a pouco, xusto. Hai varios mensaxes, non, dentro do que a identidade do traballo, entre elas, pois eso, a dualidade, a ironía, a incongruencia, tanto a nivel musical, como a nivel de mensaxe, como a nivel emocional de todo o proxecto. Entón, claro, facer un pouco esa división de dous mundos, dous terreos, nos que oscilamos máis ou menos todos na nosa vida diariamente. Claro, Aí podemos... Muy bien. Até pode dicir, e creo que xa dixetes bastante, pero me flipa, me mola o rollo de disco conceptual, de traballo conceptual. Que non é tan habitual, cada vez está volvendo a ser máis, e cada vez estou escutando máis traballos que manteñen unha liña ou hai moitas unións entre os temas, pero non é o habitual nos últimos anos, non é como máis moitas veces discos de batiburrillo de cancións. E o voso cun concepto que así a priori é chamativo e deixa con ganas de polo menos saber a frase inteira e escoitar todo para ver aí esa ironía, esa dualidade da que falades, que é o que vos provocou dentro do que poidades contar para non desvelar moito do que vai a vir, non? Pero o facer este traballo desta maneira, máis alá do sonido, o feito de que a temática un pouco ou tirades ca este, non? Que foi? A ver, se o levamos ao terreo como máis primitivo, que a emoción da que xorden as letras, as melodías e tal, ven falando un pouco da pouca constancia, por así decirlo, non? Dos estados de ánimo, o sea que hai xente que pode estar máis tempo ben e máis tempo mal, pero o concepto ese de lograr a felicidade
que é totalmente irreal, porque podes estar ben un tempo e de repente pasar a estar mal. Entón, un pouco xogar con esa dualidade de estar un día mellor, un día peor, e tamén a raíz da reflexión esa de decir, vale, viñamos facendo isto a nivel musical, queremos explorar, entón imos traballar nun disco ou nun EP longo, por así decirlo, no que a coherencia non sexa a protagonista, non sexa un disco que escoitas dende o principio ao fin e máis ou menos suena todo igual, non? Tiñamos como moi claro ese rollo de decir, vale, queremos que sexa algo La coherencia es la que incoherencia. impacte, non? Que haya certa conexión entre os temas, porque todos máis ou menos pois podan levarte a decir, vale, isto ten cousas de 99, Ti se escoitas todos os temas, vas a saber o que queremos expresar. claro, Pero todos e cada un deles teñen unha pincelada do que queremos expresar, Sí, basicamente. teñen sentido como eles mesmos individualmente, pero sí que ten un sentido global, ten un concepto, pois o que di Álvaro das ideas, das emocións que queres expresar. Seguramente Piedras non é o mesmo escoitara cando estés de festa por aí ou escoitara pois cando estés jodido, Claro. un día E triste. teñen ou diferente que sexa. significado, claro. Claro, os mensaxes tamén dentro do que son as propias cancións fluctúan moito, pois falando un pouco deso, non? Non é e non é algo que digamos para nós fose como unha dificultade, porque xa che digo, como nós temos moita variedade dentro de criterios, dentro de personalidades, dentro do grupo, queríamos potenciar eso, non? Queríamos como reflexar un pouquiño ese rollo e decir, hai cousas moi distintas, tocamos palos moi distintos. Nos mola el punk, somos unos blanditos, nos gusta el rock, nos gusta el pop, entonces Sí, sí. no puede caber todo en un disco. Sí que puede. Claro, E se é un tiverades, pouco- seguramente, se tivedes máis tempo incluso para poder gravar máis cartos e máis todo, igual se estamos falando de un disco de 14 cancións que todas fosen todavía máis distintas entre elas, pero iguales. Totalmente, é infinito. Eu penso que este proxecto podría ser infinito. En plan, non acabalo. En plan, Sí, aquí acabo jolín, de sempre. feito, xuntámonos outro día ali en casa de Cris e tal, empezamos a probar un tal, e saímos como algo super funky, rollo La Plazuela, tal. Estábamos probando cousas, pero diste, jolín, Otro palo más. outro palo máis. Eu xa dixen, vale, chavales, calma, sabes? Que vamos parecer aquí unha polifonía de repente. Ola, que Nos metal, Pero pode ser, flamenco... pode ser que incluso a mellor xa nas vosas mentes ou incluso nos ordenadores aí guardados xa haxe ideas xa dun novo EP, un novo traballo distinto a este. sí, o sea, a ver, A cabeza non para. eso é, claro, nós agora estamos moi centrados en rematar isto e deixalo como moi traballadiño, moi bonito e tal. Tamén porque é un paso moi grande tamén para os nosos directos e o Xusto. noso... Entón, sí, queremos rematar para seguir co propio proxecto, porque unha Claro. cousa é enviar o EP, sacar o EP enteiro, e outra cousa é que nós estemos preparados como banda para mover Defendelo. este Claro. proxecto. E defendelo ben, entón, claro, vai haber unha evolución tamén no directo nese sentido, pero, claro, eu penso que nos tamén nos pon un pouco na liña de saída agora de volta para decir vamos a seguir explorando, vamos a seguir traballando en cousas novas claro, non está aí o límite, non? O sea, realmente nos seguimos super abertos, tampouco podemos falar con claridade de como será o próximo. Evidentemente hai ideas, hai melodías, hai cousiñas, pero claro. Lo que sí sabemos es que no va a ser igual a lo anterior, porque eso é unha tónica común en todos os nosos proxectos. Entón, A ver, mentre sigamos xuntos e sigamos facendo música, penso que isto non para nunca. A non ser que apalanque se digas a partir de aquí tiro, pero creo que ningún de nós ten eso na cabeza, o de se isto funciona, Pecharnos claro, igual nunha que cousa. o disco anterior, de para que lo entiendas, funcionaba, seguimos facendo o mesmo, non, pues tiramos para adiante, seguimos creando. Tema directos. Imagino que falades antes un pouco tamén, non, de que queríades facer as cousas de outra forma, que hai que ter todo máis cabeza, hai que facer tal. Entón, imagino que igual non
tedes, non sei se tes plantexado moitas cousas que facer, pero que hai en mente un pouco para ir presentando quizás estas novas cancións, se hai algunha cousa que se poida Mm, dicir dentro de do que se pode dicir non, pero sí. tes un pouco para que a xente estemos preparados, sobre todo eu me faga o plan e para dicir a este día teño que marcalo sí ou sí para eles, hai algo aí que aínda que non o digades exactamente, pero hai algo aí. No, a ver, temos idea e temos concepto, que o concepto vai a estar reflexado un pouco Sí, en, vai manter un en pouco o tónica concepto do... do disco, hasta aí vamos a tal, pero despois queremos mantelo todo un pouco fiel aos instrumentos que teñamos e ir, aínda que o directo sexa un pouco diferente ás cancións, pero que sí que vai a ser un directo que vai a ser un pepino. O sea, vai a ter, probablemente os directos vai a estar Cris tamén, por aí. Intentaremos, sí. Intentaremos que este Cris aí tamén Que pechando parte os do directos. proxecto tamén, todo isto. Sí. Claro, darlle o seu lugar tamén. E Sí, vai a ser moito máis movido. Eso sí que xa o sabemos. Sí. É dicir, moito máis enérgico. Porque os temas que temos agora preparados son moito máis enérgicos que o que tiñamos. Entón, eso lo podemos decir ya. sí, sí, sí. E datas no horizonte ou que estáis Sí, traballando? a ver. Temos en todas as cidades de Galicia prácticamente. Sí, a ver, temos Mirado. estamos como todavía pechando o cartel do que vai ser a presentación da De xira. salas. Vai ser en salas a partir de finais de setembro. Vale. Podemos dicir que empezaremos en Coruña Exclusiva. o 29 de setembro na Filomatic. Vale. Para que apunte xa e non teñas excusa para faltar. No, de feito estaba eu pensando, digo, vale, que creo que o caudal é a semana anterior, o sea que perfecto, vale. Sí, o sea, intentamos como cuadralo a partir de que rematen un pouco os festis e de aí empezarnos a tirar. Bueno, xa che digo, facemos máis cidades aquí en Galicia, temos intención de que Santiago quede de cara ao A casi peche pechar. do ano, facer unha festa moi tocha, estamos todavía organizándoa, na que participen máis artistas e tal. Bueno, tamén imos salir de Galicia, é o que podemos decir. Guai, o sea que Imos ir de ruteo, por aí Sí, un por aí. pouquiño. Carretera adiante. A la meseta ibérica, A la ¿no? meseta. o sea que ides a arriscarvos cun sonido novo, cun disco pouco esperado por xente que escoitase o primeiro e ademais ides a arriscarvos xa non só a facer concertos por aquí por Galicia, que a xente lle pode parecer moi fácil vir a Coruña a actuar, pero non deixa de ser complicado porque hai gasto de sala, gasto de coches, incluso a mellor pode ser que gastos de dormir, depende como os organices, pero hai gastos en todo ese aspecto e de por riba ides a dicir, veña, pois vamos a probar suerte, vamos a facer datas sexan máis menos, pero fora que demostra que ides con todo, o sea, ides con ganas de que isto funcione e dicir, pois hai que probar. Temos moitas ganas. Sí. O sea, hai moitas ganas de tiralo para diante, de que nos escoiten en todos os lados onde nos poidan escoitar. Bueno, esa é un pouco a intención, o sea, salir tamén da nosa zona de confort. Sí, porque ao final en Galicia sempre estás un pouco arroupado, sempre por diferentes sitios, sempre podes ter amigos que che vayan, máis ou menos en diferentes cidades e tal, pero unha vez que sales aí, como decía, Fai frío. Xurxo sempre decía que había, non sei que grupo decía que los grupos sonaban bien fuera, pero que tenía que verse en Madrid, ¿no? Siniestro era. Algo así. Sí, non sei. Algo así, e nada, pues ya te desvelamos aí outra cosa, que puxa a Madrid, ¿no? Puxa Madrid. Pois logo creo que haberá que quedar para unha terceira conversa. Creo que é obligatorio facer unha terceira conversa. Ahora, esta foi un pouco a excusa de Piedras, que é importante este primeiro paso, pero creo que cando este SP xa presentado, cando xa esa gira este anunciada ou prácticamente anunciada, a como vayades a facer, creo que tedes que pasar todos por aquí ou eu vou facer non un spoiler porque depende de moitos factores, pero eu a nova tempada me molaría facela
facendo gira por aí, me molaría Oye, visitar algunhas online, pero moitas me molaría visitar os estudios onde gravades, onde ensaiades, e ojalá se poida dar, dependo de factores aí tamén Sí. económicos que poida comprarme o que quero comprar, pero máis alá que sexa presencial ou non, unha terceira conversa para falar dese traballo, Seguro. que escoitando esa outra canción que escoitei, xa digo a xente que vaya ten pinta que vai ser unha locura absoluta, pero que estou seguro que vai a funcionar moi ben. E novamente agradecervos a vosa visita aquí á miña canle, que sempre é un placer falar con vos, xa sexa aquí, como fixemos xa outra vez, xa sexa coincidindo en concertos e en salas por aí, porque sempre temos unha conversa aí de máis menos minutos, pero sempre mola coincidir con vos, mola vervos ilusionados como estades agora, con ganas e sabendo que, oi, pois hai que probar cousas distintas, desexarvos toda a sorte do mundo, que este single funcione moi ben, que este traballo con Chris, con toda a xente que está implicada, vaya para arriba, e sobre todo, máis alá de que teña máis números, menos números, que vos o pasedes ben con todo este proceso, o que implica, cas estreas, cos directos e con todo, e que sigades sorrindo como estás sorrindo agora, e que sigades sendo tan vos amigos e tan bo grupo, máis alá de música, de personas como sodes. Joder. Pois moitísimas gracias. Qué guai, Dani. Dani. Agradecerte tamén a ti, Os que paso, desde sempre, logo. sempre nos invitas, sempre contas con nós. Bueno, eso tamén para personas que temos grupos pequeniños é super importante. E nada, pois que é un placer Encantados. sempre pasar por aquí. Que Nada. xa cada vez o rincón é máis noso, aparte de ser de Daniel, entón... O rincón é máis Nos voso que encantados sempre. o rincón é máis voso e toda a xente que ven por aquí que meu, que ao final estou aquí nunha esquinilla pequeniña e os protagonistas sempre sodes vos. Bueno. Agradecelle a xente que vise a conversa, como dicía, na Efectivamente. caixa vai estar todos os enlaces para as vosas movidas, para escoitar a canción, para as vosas redes e ver eses TikToks aí, a ver se Ibai reacciona a máis TikToks próximamente tamén, ou se vos Podia invita poder ser cunha canción nosa tamén. ou se vos invita a la velada o próximo ano, tamén que pode Cala que me facer. tocaron unhas entradas por comprar uns filetes de polo, Mira, pois máis cerca da velada, está desde actuar aí. Aí estou. Na seguinte pegámonos, Álvaro e máis eu. Estamos aí, estamos. E nada, a despedida, as últimas palabras son vosas. Joder, pois nada, que escoitedes Piedras, que é un paso importante para nós, é un primeiro paso de cara a todo o que ven, e nada, que se tedes a oportunidade de escoitala, aproveitedes, nos mandedes algún mensaxiño así de feedback, se vos molou e tal, E un besito para todos. eso, efectivamente, moito amor e nos vemos por aí seguro. Eso. Seguro, seguro. Gracias, xente.